Bueno, eu empecé nisto da carpintería, que o meu pai, defunto meu pai, tiña unha carpintería, e o meu abuelo tiña o couso do ferreiro, ali na mesma carpintería, entón eu ia para ali. O meu abuelo cabreabase todo, porque rompía as cousas, pero bueno, tiña má aguantar. Entón, logo, pois, xa comecei co Abel Carrera, a cual lle comprei esta máquina, e logo, pois, despois de traballar co Abel, faíamos tellados, faíamos de todo, despois de traballar co Abel, pois fun para Nicolás Álvarez. Ali traballei 10 anos como carpinteiro. Traballei con varios carpinteiros de Joián. Cando traballaba no Nicolás Álvarez, teño moitos traballos para nombrar, traballaba moito para o pueblo. O máis que se foi naquel tempo eran carros de vacas, todo de madeira, nada de rodeiros de ferro, ni nada, era todo. Tamén fixamos a pórtico da iglesia, o de dentro. Cando empecé no Nicolás Álvarez, tuve moi bons amigos, e moi bons compañeros de traballo, como Tomás Martínez, o Ramón da Gloria, o Amadeu da Basilisa, o Claudio, o Mon, o Linos, o Fernando. E logo, despois de 10 anos que traballei aí, logo aburrímonos, e entón montei pola miña conta. Bueno, nos meus 25 anos de autónomo, eu traballei por toda a comarca esta de Tui para baixo, da Guardia, todo. Como me dedicaba a todo de carpintería, todo que era madeira que levaba unha obra, todo se foi aquí. Entonces, pois, dediqueime non só no pueblo, pois todo, por onde aparecía. Comprei unha furgonetiña pequena, e por onde aparecía iba eu. Hasta nunha zona, nunha época, fun para Portugal, que casi me prenden alá, porque levaban unhas portas fora do furgón, e casi me prenden. Tuve que andar a fuxir polos montes.